Bienvenidos a Cinefilia. Hoy empezamos a hablar de una exposición, Impresión Chachano Piñeiro, que pechó la semana pasada. Pero antes de su peche, en los días anteriores, unos estudiantes ourensáns pudieron visitar la exposición con una guía y también asistir a una proyección del filme. Con Cinefilia fuimos a ver qué tal fue esa experiencia cinéfila con las nuevas generaciones. La exposición Sempre Xonxa, que pechó al público la semana pasada, rememoró los 30 años de estrella del longometraje de Chano Piñeiro, junto con Continental, de Xavier Villaverde e Urxa, de Carlos Piñeiro e Alfredo García Pinal. Nos días previos a su peche, un grupo de estudiantes, ourensáns, pudieron visitar de forma guiada la exposición después de asistir a proyección del filme. Lo primero que aparece son los créditos que vichedes cuando empezó la película. Entonces ahí aparecen los personajes, o título de la película, y quien se encarga, pues, por ejemplo, de montaje, quien a la suerte de dirección, o maquillaje, a música, a fotografía, etc. Chano di que é moitísimo mellor rodar a película e escribir o guión no mesmo sitio, porque así él dase conta de como vive a xente nese lugar, non? Entón, por exemplo, Xonxa se fala, vai a falar como falan a xente que vive en Santoalla. Ou, por exemplo, o veciño que estaba ali con él mentre escribía o guión contaballe historias, pois, de lobos, de tesouros, e todas esas cousas, esos lobos, esos tesouros, esas lendas, integras moito na película, sobre todo no personaxe do Caladiño, non? Dentro da exposición que transita polas 4 estacións do ano, respetando a mesma estrutura narrativa de Sempre Xonxa, locen unas series de obxetos cinéfilos museísticos, como as claquetas caseiras, a bicicleta voadora de Caladiño ou os presupostos orixinais do filme. Repertos daquel rodaxe histórico que reflexan ese cine pioneiro, levantado case sin recursos, con moita paixón, bastante improvisación e, sobre todo, fe na séptima arte. É moi interesante ver como rodaban na época cando non tiñan tan poucos medios e as cámaras eran con menos calidade e todo. Pero está moi ben. A miña peli gustoume bastante, porque a verdade é que certas cousas que descoñecía aprendínas agora. Gústame máis o cine de antes que de ahora. Non sei, certas cousas que vexo que aprendes máis no cine de antes que no que hai ahora. Me pareceu bastante interesante porque, en plan, enseñounos algo que nós non conocíamos. Houve escenas que me pareceron así como moi, non sei, como que nunca vira. Pois, pareceu moi interesante e moi bonita. As novas xeracións puideron disfrutar desta exposición que é unha homenaxe a unha película, pero sobre todo a un soñador, Chano Piñeiro, que apostou por facer cine en Galicia e en galego, un cineasta que contribuiu de forma significativa ao nacemento dunha industria audiovisual en Galicia e da súa convicción que ser galego é a mellor maneira de ser universal. Como sabedes, cada programa temos un espacio reservado aos oficios do cinema. Hoxe falamos da Script, así que fomos ata o campus universitario de Ourense e tamén no coworking Magma Espacio para preguntar a xente se sabe que fai un Script. Finalmente, escoitaremos as palabras de Alba Gallego, unha profesional de Allariz que traballa como Script dende hai xa varios anos. Ademais, Alba ten un blog, Cuentos de un Script, en wordpress.com, se queredes coñecer máis detalles sobre esa profesión. Vémonos a volta co noso invitado especial de hoxe. Non sei ningún que iso un scripter, non sei o que é. Scripter. O que escribe o guión? Non sei, é que...
No, o que leva algo técnico o algo informático, sóname algo informático, pero non sei o que é. Non coñezo o termo de script, esa palabra, ou profesión, non coñezo. Un script, penso que se dedica a que as cousas estén no seu lugar na hora de... cando se graban as escenas. Por exemplo, se na última escena quedou unha botella na mesa, na seguinte ten que estar na mesa para que non haya ese salto ou algo. Que haya continuidade dunha escena a outra, non? Un script, me sona, hai algo de informática, ni siquiera, non. Pero non sei que dicir, a verdade. Eu creo que un script é o argumento da película. Non sei, eu que o que máis me cuadra, a verdade, a palabra, encaixaría con eso. Buf, aí sí que me pillas, non teño nin idea, un escrito, nin idea, nin idea. Por coherencia tamén da linguaxe, supoño que escribirá ou fará algún apartado en canto guión ou algún retoque ou algo así, non sei, é o primeiro que se me ven á cabeza. Algún tipo, no sé, se encarga de algo de fotografía, a lo mejor, no lo sé. Pues script. Algo de guión, pero que no sé muy bien. La verdad, no sé. No tengo ni idea. No sé. Siguiente. No sé. Pode sonar algunha especie de fondo ou algo así, ou que non sei, non teño ni idea. Un script. Pois igual o que vai chivando, si se olvidan de algunha palabra ou alguna cousa, que les vai chivando por detrás. Acertei. Hola Simone e hola Cinefilia. Son Alba Gallego e son script. O noso traballo, o traballo dun script, é un pouco complexo de explicar, de feito hai moita xente que non sabe exactamente o que facemos, así que vou intentar facelo o mellor posible. A grandes rasgos, o noso traballo consiste en asegurarnos de que o que está escrito en papel, no guión, se traslade á película, e hai que facelo mantendo a continuidade. Isto é porque unha película ou unha serie non se roda de forma cronolóxica, senón que imos de maneira desordenada. Así, o primeiro que lle ven a xente a cabeza cando pensa en continuidade ou en racón é a imaxe pois, dunha actriz, dun personaxe que ten un vaso na man cheo nunha toma e no seguinte plano ese vaso está baleiro. Aí o espectador detecta un fallo de racón, neste caso, e iso fai que se distraiga e non queremos que iso ocurra, queremos que o espectador poida ver a película ou a serie e que todo flúa de forma correcta. Este é un exemplo así dos máis claros para indicar en que consiste o noso traballo. Pero realmente nos empezamos a traballar xa na preproducción. Na preproducción nos lemos o guión un montón de veces, despois desglosamos que ir secuencia a secuencia e departamento a departamento analizando o guión, vendo que necesidades hai, pois para que cando chegue a rodaxe esa secuencia saibamos, por exemplo, exactamente que vestiario ten que levar este personaxe e non equivocarnos. Tamén cronometramos a película para ver se imos pasados de tempo ou se imos curtos, polo contrario, ou se vai ben. Así, cando rematamos a preproducción, prácticamente non sabemos o guión de memoria. Despois, en rodaxe, ademais de todo isto que estaba comentando, levamos unha especie de diario no que apuntamos. A que hora se cortou a rodaxe, a que hora empezamos a rodar, a que hora foi o ensayo, a que hora foi o corte de comida, e ao final do día elaboramos un documento con todos estes datos. Tamén facemos os partes de montaxe. Neles pusimos indicando, por exemplo, que tomas foron boas ou notas que nos poida dar o director ou directora. Por último, pois, basicamente, resolvemos dúbidas de todo tipo de, pois, dos directores, dos actores e dos departamentos. Dúbidas do tipo en que frase me levantei da mesa, ou que hora ten que poñer nese reloxo da parede, ou a secuencia anterior que era Mencer, realmente grabouse en Mencer ou se grabou con luz día. Bueno, pois
pois unha serie de dúbidas que nos temos que saber responder, e para iso imos traballando día a día con os desglos e coas nosas notas. E nada, xa para rematar, para min é un traballo moi fermoso porque temos que ter certo control sobre todo o que está pasando, temos o guión na cabeza de inicio a fin, coñecemos cada detalle e ademais estamos en contacto con todos os departamentos, que para min é algo moi enriquecedor. E nada máis, espero que a explicación fose clara e moitas gracias por invitarme. Voltamos aquí no plató de Cinefilia con un invitado de hoxe, o director de cine, Juan Hervella Rego. Que tal, Juan? Moi ben, moitísimas gracias, Simone, por traerme, por deixarme falar un pouco do que máis me gusta na vida. Pois un placer estar aquí contigo. Realmente. Ti tes gravado varias xa curtametraxes, Mortal Kombat in Vilanova. Informaches te ben. De Doom, tamén, sí. Xero, bueno, son algunos dos teus traballos, pero agora finalizaste a rodaxe dunha nova curtametraxe. Sí. Dous Gardeños, sí. Fálanos un pouco desa novo traballo. Eu, pois claro, cando remato unha curta sempre digo xa non grabo máis, porque sempre, bueno, que te vou contar a ti o que rodaxe, unha experiencia intensa, sempre moi intensa, pero logo ao final algo che queda, sabes, que estás como enganchado e ao final cando te queres meter xa estás metido nela outra vez. Outra vez xa estuvo nela. Pero bueno, sí, tiña esta historia na cabeza, gustábame. Ao mellor non era mellor para gravar por unha cuestión de producción, pero mira, que me apetecía isto. Ala, me puxe. Estupendo. Estupendo, xa estuvo nela. E cando estará lista? Pois, sí, boa pregunta. Ahora mismo pues, xa rematei toda a fase de, bueno, de fotografía, de grabación e tal. Estou entrando no mundo maravilloso da edición, postproducción, que sabes que soy absorbente, máis que non poder, pero moi divertido tamén. Penso que me levará un par de meses, sí. Logo para entrar tamén na postproducción, en plan efectos especiais, que bueno, tratándose das cousas que fago, sempre fai falta moita explosión. o son, a música, tal. Espero que para o ano que ven, a principios do ano que ven, xa o teña listo para pues, poder estrenar. Sí, porque tamén conseguiche os dereitos da canción que da... Efectivamente, traballinho me costou, porque non deciron algunha pastiña tamén. Tuven que, bueno, negociar, decir que, bueno, que era guau, non son unha productora gorda, son un friki que quere facer isto e tal. E costoume, pero conseguina, que claro, non é un capricho, que si unha película, Dos Gardenias, non ten a canción, é como un balcón sin maceta. Bueno, que por suposto estamos vendo agora mesmo as imaxes da rodaxe, do making of e algunas tamén imaxes da película, e ten moi boa pinta. Moitas gracias, en exclusiva. A gaña de vela. Xa che digo, está todo todavía moi en crudo. Pero bueno, dixen así tamén, pois mira, ca cosa do Simone, pois xa fago uns planiños e xa digo, a ver que tal, xa vamos montando. Ti tamén ese actor, normalmente nos teus traballos, que prefires, actuar, dirixir, e como é o de dirixirte a ti mesmo, non? Sí, es pedante, moi pedante, nesta non cometín o mismo erro, no anterior, claro, pagas un pouco a novatada, sí. Que hai cousas que eres... Xa non é unha cuestión de ego que tamén, porque queres sair na túa película, senón que moitas veces, sobre todo cos papeles que fago eu, non lle podes pedir a un amigo que se lance contra un montón de caixas 70 veces, sabes? Entón nesta dixen, mira, non me dou papel ningún, vou facer un pouco máis, en plan, chungo 3, aparezco, me pego unha paliza, fago unha e tal, marcho. Moito mellor, hai que estar, as dúas cousas é moi complicado estar. Woody Allen pode facelo, pero claro, é Woody Allen. E non é unha película tampouco de explosións, sobre el estilo, digo, la de Woody Allen. Non, pero molaría, o sea, Woody Allen facendo cine de acción, sí, que sacrilégico. Bueno, hubo unha película en especial que tivo moitos problemas durante a rodaxe, bueno, sempre hai problemas, sempre se intenta atopar solucións, que foi Apocalypse Now, que seguramente será entre as túas referencias, no, Coppola. E esa película cumpre 40 anos da súa estreia oficial, e Coppola editou outra versión máis desta película, que saiu en Estados Unidos precisamente este ano. Non se sai ainda se vai a sair en España, pero en outros países sí. E entón, con Cinefilia, fixemos un especial para ver como foi todo o proceso de creación e como vai ser esa nova versión tamén. Que maravilla. Entón, vimos a ver ese reportaxe xuntos e despois voltamos e seguimos coa nosa conversa. Perfecto. Planazo.
mierda. Aún sigo solo en Saigón. Hay películas que se fan para vivir y otras que se roban a vida. Los tres años de vida que le costó a Francis Ford Coppola acabar a rodaje de Apocalypse Now, solo una poca metraje acabó en pantalla grande. Apocalypse Now es el filme más importante de Coppola, pero quizás o que menos satisface o sea o autor, que se atopa en constante búsqueda de versión definitiva. A 40 años de su estrella, llegó a salas, solo en los Estados Unidos, una nueva versión de cinta, Apocalypse Now Final Cut, una versión supuestamente mejorada con respecto a original de 1979 y también a de Apocalypse Now Redux, que se estreó en 2002. Para Francis Ford Coppola, a viaje en la búsqueda de Kurtz sigue viva, porque Kurtz es más que el personaje interpretado por Marlon Brando o de la novela de Joseph Conrad, es el mismo Coppola. No making off titulado Corazones de Tinieblas, grabado en 16 mm por la mujer Eleonor Coppola, podemos tocar con los ojos abiertos a obsesión del director por su filme. Como si fuera una metáfora de la misma guerra de Vietnam, en Apocalypse Now, o que pudiera acabar mal, salió ainda peor. Los problemas de elevar una superproducción a jungla filipina, o casi infarto de Martin Sheen, o tifón Olga, que destrozó cámaras y decorados, las imposiciones y los caprichos de Brando. Son algunas de las catástrofes que tuvo que soportar el cineasta para seguir en su misión. En 1979, el filme, una primera inacabada versión de montaje, ganó en el Festival de Cannes. En la distribución, el filme recaudó 5 veces más do que gastó y salvó a Coppola de bancarrota. Curiosamente, el fracaso llegó 2 años después, por man de un filme fabricado en estudio, un musical romántico titulado Corazonada. Oxe Coppola asegura que vive gracias a los beneficios de sus viñedos, pero a llegada de esa nueva versión de Apocalypse Now, sugiere que co corazón sigue ahí, persiguiendo a su obsesión, igual que Willard o Coronel Kurtz, retratados magníficamente por Storaro. Una misión imposible entre a luz y a tebra. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our love and flies, the end of everything that stands, the end. No safety, no surprise, the end. I'll never look into your eyes again. Qué historia increíble, ¿eh? Turbadora, como é a súa. Pero... Ti viches as dúas versións. Sí, sí, eu vira a original, por suposto, e logo cando sacou a versión extendida, e tamén además vina, porque claro, gustame a me ver por que tamén decidiu sacar as partes que sacou, como é o asunto da comida, na casa dos indianos e tal. E entendes e dices, bueno, pues, por que chegan a según que decisións a hora de sacar material por diante, non? Esta película, claro, todo está tan entremezclado que é moi difícil saber que vas cortar. Sabes, é unha película na que todo o que podría salir mal saiu mal e ainda así sacou unha especie de xenio por encima de todo aquilo, como a viaxe da Tolemia buscando a Kurt, como se fora o espírito da rodaxe. Eu penso, de feito, bueno, pues, non sei que lle deu un infarto a, sí, sí, claro, a Martin Sheen, sí, toda unha serie de casi outro hipoteca así de por vida e tal, e dices tú, menos mal que a fixo, porque é hipnótica. Sí, hai que dicir que esa dice que é unha película que non vai ser longa como la Redux, pero tampouco tan corta como la primeira. Entón vai ser unha cousa intermedia. Entón vai quitar cousas da segunda. E cousas novas vai a meter probablemente. Claro, isto é moi claro. Fai a película, refai a película cada... Pois cada, pues, sí, pues claro que sí, autor. Vou sacar unha versión cada 10 anos. E a última vai ser todo un sono, sabe? E mira, volvendo ao noso, ti és coñecido tamén como Juan Chisli, que é o teu nombre artístico, non? Sí.
Como é a relación co teu alter ego artístico? Sí, pero non sigues grabando, firmando con ese nome? Non, a ver, o Juan Chisliero meu alcume. Era un mote, non? No povo chamaban así e tal, e cando empecé a traballar en televisión, puxenme ese nome. A medida que vou cumplindo anos, o nome xa me rascaba un poquinho máis. Era como, es con 20 e tal, con 30, non te podes chamar Juan Chisli e tal, pero logo xa cando xa vas pasando e tal. Pero logo dixen, mira, vou facer como Takeshi Kitano. Sabes que cando fai as películas de actor, ponse de nome Vite Takeshi, e de director se pon Takeshi Kitano. Pois esta mesmo, vou facer o mesmo. De actor me poño Juan Chisli, que cada vez fago menos, pero de vez en cando ainda fago alguna cousa, non me considero actor. É un traballo que respecto moito, un oficio que respecto moito, eu son un intruder, e só fago versións desquiciadas de min mesmo. Pero como director, sí, que prefiro... Pero bueno, ti tamén é mestre de artes marciais, estudias artes marciais... Ese nome era un homenaje, imagino, tamén a Bruce Lee, non? Efectivamente, claro, non o puxen eu. Isto o puxo o colega do povo, evidentemente, pero sí, porque claro, eu... Claro, o inicio meu do cine entrou polo cine das artes marciais. O cine das artes marciais entrou polas artes marciais, que foi o primeiro así como que descubrí moi neno e tal, non? E de unha maneira ou outra nunca deixei de entrenar. Entón, inda que agora, como espectador, podo che dicir que me gustan todos os xéneros, e os disfruto con todo o que podo. Pero o xénero originario era o cine de acción e artes marciais, teño que honralo. E ti viches a reinterpretación que fixo Tarantino en Érase unha vez en Hollywood de Bruce Lee? Que opinas sobre esa...? Boa pregunta, mira, vou me mollar aquí. Porque, claro, Tarantino ten a costume de reinventar o mundo a súa maneira e tal. Pero eu digo unha cousa, eu, como son friki das artes marciais, levo anos e anos sabendo da vida de Bruce Lee. Coñezo detalles, en plan, datas de nacemento, lugar... E entón te parece lograda, entón, ao final? Pareceme que foi o primeiro Tarantino que lle botou o valor de retratar a Bruce Lee como realmente era. Porque seguro que era un xenio que queras, pero era un chulo, era un prepotente, lo siento, sinto isto porque a comunidade marcial vai se picar. O que hai? Era así. Él era así, hijo, era... Encantoume. Sí, a película tamén. A película tamén. Home, que Tarantino dificilmente non son fan acérrimo, hai cousas que... Pero, claro, é o mestre indiscutible do cine violento no mellor sentido máis artístico do cine. Unhas das túas inspiracións tamén. Sí, por suposto. Non a única, que tamén comparto moito con outros, como Robert Rodríguez, que tamén é unha cousa que me marca moi a mí, ou o cine europeo, en plan Luc Besson, estas cousas que tamén fixo cine de acción ben duro e tal. Ahora xa se perdeu un pouco pa o meu gusto, pero bueno, esas Nikitas, esos Leóns e tal. E logo ao cine de Hong Kong, por suposto, e aquí Chan e todas estas cousas. Pois, Juan, pois moitísimas gracias, acabamos o tempo da nosa conversa, pero bueno, si xa sabes que cando vais estrear a curtametraxe, pois entrarás aquí para volver a contarnos máis. Vale, vale, teremos outra versión de Apocalipsis Now, seguro. Sí, outra versión máis. Probables, probables. Non vou tardar tanto. Pois moitísimas gracias. Gracias a ti. Pois, e agora imos repasar algunas das propostas da carteleira do cinema comercial. Vémonos a semana que ven. Mentras tanto, como sempre, buone visioni. Cuando era pequeño, había un lugar. Un lugar oscuro. Lo cerraron, dejaron que se pudriera. Cando se estreou O Resplandor no 1980, Stephen King non tivo propiamente palabras de eloxio sobre a versión cinematográfica de Kubrick. Agora chega Doctor Sueño, de Mike Flanagan, outro filme baseado en parte sobre a novela de King, pero que pretende ser o sequel do filme de Kubrick. Estás huyendo de algo? Flanagan conta a historia de Danny Torrance e da súa convivencia co don do Resplandor, anos despois de sobrevivir aos feitos terroríficos do Overlook Hotel. Doctor Sueño, nos seus 151 minutos, no seu plantexamento estético e argumental, ten certa graza se claramente o distanciamos do traballo de Kubrick. Porque queda casi imposible non sorrir ou ver aparecer o dobre de Jack Nicholson e outros improbables persoaxes e fantasmas que animan este filme. Pero o terror, como diría King, aínda que este filme finalmente lle guste, é outra cousa. Esa gente hace daño
a los que son como nosotros. Yo lo que estoy es harto. Porque si tengo que protegerlo a usted, lo mínimo que me merezco es saber quién es y qué es lo que ha hecho. No estás ni como hombre, ni como padre, ni como marido, ni como nadie. Yo sola. Lleváis toda la vida metiéndome miedo y yo no puedo más. Eres muy valiente, niño. Hasta para no haberte quitado la vida, has sido valiente. Fue idea tuya que me metiera ahí. La trinchera infinita, dirigida por Aitor Arregui, John Garaño e José Marí Goneaga, narra la historia de Higinio, un hombre que, al rematar la guerra civil española, con ayuda de su mujer, decide usar un burato cavado en su propia casa como escondite temporal. O medo a las posibles represalias, o condenarán a un encerro que durará más de 30 años. Ainda que sea una historia ficticia, o guión básase sobre las historias reales dos topos, los hombres que se esconderon durante los años de la dictadura, un tema que ya abordó José Luis Cuerda en el filme O Xirazói Cegos. La trinchera infinita es una película muy sensorial, un relato humano y riguroso de una guerra civil vivida por dentro.